No tocas más balances, ¿no? Vale, voy a igualar con la... Vale, vale. I don't know what you want. Let's have a bit of fun till I downfall. My love, if you feel like I do right now, don't say you're on the run to the other side. My love. You say you wanna try, but you never do. Sugar, there's a reason why we lose. You say you wanna cry, but you never do. Sugar, there's a reason why we lose. I don't know what you want. Let's have a bit of fun till I downfall. My love, if you feel like I do right now, don't say you're on the run to the other side. My love, you say you wanna try, but you never do. Sugar, there's a reason why we lose. You say you wanna try, but you never do. Sugar, there's a reason why we lose. You say you wanna cry, but you never do. Sugar, there's a reason why we lose. La familia de la Coruña como a de la Coruña. Nos atopamos aquí para presenciar un encontro da categoría infantil masculina primeira fase número 6. Se enfrentan o Abegondo F40 e o Balomán de Construcciones de O tempo do encontro, como ben saben, son 2 tempos de 25 minutos nesta categoría infantil e por mor as medidas e adaptacións da pandemia do COVID, como saben, aos 13 minutos hai un parón solo para hidratarse, para quitar un pouco a mascarilla e levar esa agua a gargantas dos nenos e nenas e un tipo de indicación por parte dos adestradores. Ben, este encontro, sin lugar a dúbidas, é un dos encontros punteiros na provincia, na zona norte, donde tanto as escolas de Abegondo, locatarias no día de hoxe, como as escolas de Culleredo son
na actualidade dous grandes centros donde a captación do talento tanto no eido masculino como femenino ten seña educar co balonmán e se conduciron nos últimos anos dous grandes referentes do balonmán galego. Estamos a espera de que comece o encontro. O balón está en poder do balonmán Abegondo e presumimos pola disposición inicial do balonmán Culleredo que realizarán unha defensa 3-3 moi aberta ou quizás unha defensa individual a casi medio campo. Veremos ao longo do encontro como se desenrola e realmente cales son as organizacións que utilizan no Culleredo. Está a primeira posesión do balón, balón que move rapidamente a Abegondo, produce un lanzamento dende o extremo, parada do porteiro e transición do balonmán Culleredo, chegando a postos de xogo posicional, movimento do balón por parte do xogador número 6, Hugo Vázquez, o xogador 72, xogador de gran estatura, grande, que agora nos produce o primeiro lanzamento, o xogador Antón Pérez conseguindo o primeiro gol do encontro. Saque de centro do balonmán Abegondo, colocación dos xogadores en ese 3-3, un pivote claro por parte do balonmán Abegondo, e o xogador 37, Atalo, pasa o 39, Leo, e se produce o primeiro gol de Abegondo, obra de Tomás de la Puente. Un no marcador. Este vai ser, sin lugar a dúbidas, un encontro presumido por a igualdade. Vemos que aquí a defensa do Abegondo é unha defensa moito máis pechada. Contraataque, balón para Atalo, elévase e gol do Abegondo, 2-1 para o balonmán Abegondo tras a recuperación do móvil. Saca de centro Culleredo, volven a iniciar ataque, pérdida de novo do Culleredo e de novo Atalo, primeira ondada e gol. 3-1 para un balonmán Abegondo que saleu moi centrado en defensa, con unha defensa máis pechada co Culleredo e donde as últimas dúas perdas de balón por parte do Culleredo motivou estes dous contraataques. Terceira pérdida de balón para o porteiro e se produce a transición hacia o ataque por parte do Abegondo de forma pausada. Organización ahora mismo do ataque posicional, esa defensa moi aberta do Culleredo que dá o primeiro fruto con ese corte de balón por parte do exterior dereito en defensa, o xogador 59, o segundo xogador, pasos a primeira liña do Culleredo, gol do número 88, Mateo. 3-2 no marcador do pabellón de San Marcos, en unha mañá soleada, unha mañá preciosa que debe darnos algo de optimismo en estes tempos de COVID que tantos insabores producen no mundo do deporte así como na vida de todo o mundo. Pérdida de balón de novo con recuperación por parte do Culleredo. Se inicia o ataque para o posible 3-3 por parte do Culleredo. Balón sobre Hugo que perde o balón e o número 39, Leo, do balonmán Abegondo, que consigue poñer o 4-2 no marcador. Minuto 21, 12 segundos do primeiro período e momento en que seguramente debido ás pérdidas de balón constantes, pois o adestrador Miguel, home que leva no balonmán moito tempo, home que pasou por a Facultade de Ciencias do Deporte e Educación Física, pide o primeiro tempo morto. Imagino que para asustar precisamente
e que esos erros continuos que se están a producir no seu ataque posicional pois podan disminuir, xa que eso está dando goles fáciles ao Balonmán Abegondo. Como decíamos, nos encontramos en Abegondo, unha terra que fai ben pouco que mira e observa o balonmán. Este é unha escola que leva aproximadamente 8 anos e medio, donde podemos decir agora que é unha escola consolidada. Dentro dos 5.500 habitantes que ten máis ou menos este municipio, con 400 e pico nenos cada ano, pois bueno, hai máis ou menos 100 entre nenos e nenas que deciden e escollen traballar nesta escola de balonmán e formarse co deporte do balonmán. Comeza o partido de novo tras este tempo morto, este time out, como se di en balonmán. Finta do extremo dereito, gran lanzamento do xogador Nicolás Arias, pero atopou o largueiro. De novo se produce a transición do balonmán Abegondo, pausada, empeza a presión da defensa do Culleredo en unha distancia bastante alexada da área, progresións sucesivas, puntos de apoio dinámicos por parte do Abegondo e consiguen de novo irse aos 3 goles de diferencia con este 5-2 no marcador. De novo comeza o ataque posicional, pase ao pivote, hai un golpe franco cometido por Tomás sobre o gran pivote de Culleredo, Josemi. Circulación de novo do balón, de novo o extremo, esta vez sí, o extremo Nicolás consigue este gol que xa figura no marcador de Culleredo. Pase Iván, tro central de Tomás, golpe franco para as filas de Abegondo. De novo van a empezar ese ataque posicional. Leo, Tomás de novo, hai un balón que tropeza nun pé dun defensor de Culleredo, cal dá golpe franco para o balonmán Abegondo. Lanzamento do extremo, paradón do porteiro Rubén e saque de banda para Culleredo, para Abegondo de novo Tomás, gran combinación entre o central Leo e o pivote de Tomás, conquerindo poñer de novo os 3 goles no marcador de San Marcos. Atacando o Culleredo, chega o balón de extremo a extremo, de novo o número 72, ese brazo potente do número 72, Antón Pérez, que sin lugar a dúbidas hai un talento nese xogador. Si a progresión dos últimos tempos sigue e acada os obxectivos, seguro que tendremos que falar durante moitos anos deste xogador da canteira do Culleredo. Gran xogada individual, pinta, vaise do seu defensor exterior, do número 27 do Abegondo, Adrián, e consigue un gol con un pouco de fortuna, pero un gol sin ao cabo. Está atacando Culleredo de novo, levántase o número 72, Antón Pérez, o colexiado que non falamos del, temos que pedir disculpas, o árbitro Pablo Barreiro de Santiago, de categoría autonómica, señala como falta en ataque. Abegondo en posesión do balón de novo intentan combinar con Tomás, o Culleredo roba este balón, sube contraataque, deteñen o contraataque para iniciar o ataque posicional de novo, a piques de perder ese balón, novo contraataque do Abegondo e recuperación por parte de Antón en labores defensivas. Pouco alocado últimamente este xogo, lógicamente de novo número 14, rompendo a cintura ao exterior, Nicolás,
E de novo por arriba empate o porteiro de Abegondo. Non hai nada como tirar onde non chegan os porteiros. Resultado no minuto 16, 51 segundos, 7-5 para Abegondo. Balón en posesión do equipo vermello, desmarque de novo dese pequerresco estupendo e consigue ahora sí de forma clara Adrián un gol moi fermoso, poñendo o 8-5 no marcador. Decíamos de novo ataque do xogador Antón, procurando un desmarque do pivote. Sí señor, sí señor, sí señor. Gran movimento en ataque do pivote das escolas de Culleredo, do Culleredo Construpereiro, e acabando o 8-6 no marcador. De novo intentan o pase e va entre pivote, desmarque o lateral, pérdida de balón. Ahora parece que cambiaron as tornas e o que xoga un pouco acelerado son as escolas de balonmán de Abegondo F40, e leva 2 ataques perdendo o balón. Seguramente o adestrador tendrá que tomar alguna decisión, alguna instrucción para calmar un pouco os ánimos e non levar a tantas pérdidas de balón no conxunto do Abegondo. Ataca Culleredo, mala recepción, un pase un pouco forzado por parte de Mantón, e fai que a recepción por parte do exterior en defensa de Mateo sea complicada, levando a esa pérdida de balón. O balón baixe pola liña de fondo. Saca o porteiro de Abegondo. Se producen os primeiros cambios en Abegondo, salindo o xogador 34 Brais ao extremo dereito. Primeiro balón, non parecía que iba a tocar o primeiro balón, non é así. Brazo arriba do colexiado en señal de advertencia de pasivo, e ataque parte de Abegondo en pérdida de balón. Boa defensa, moi boa defensa de Culleredo, sabendo leer ese aumento de intensidade polo pasivo do conjunto de Culleredo. Primer cartón amarillo por la defensa de Tomás sobre o xogador Josemi, que nun movimento excelente de pivote conseguiu ese lanzamento de 7 metros que neste sin 3 Antón Pérez converte en gol. Axústase o marcador, 14 minutos, prácticamente estamos na mitade do primeiro tempo e temos un 8-7 favorable todavía para as escolas de Abegondo F40, que inicia de novo o ataque, recibe Atalo, número 34, Adrián, que consigue o primeiro gol na súa conta. Un lanzamento polo extremo máis propio de un zurdo, pero que el supo atopar ese oco para que ese balón colase. Ataca de novo o número 72, que hubiera señalado quizás polo contacto, inda que non foi moito, un golpe franco, e a resposta rápida por parte de Abegondo, de novo Adrián, de novo o xogador 27, Adrián Insootero, acada o terceiro gol no partido de hoxe, poñendo o 10-7 no marcador. Parecía que se estaba da man de este xogador, precisamente do número 24, a punto de empatar o encontro. Dúas perdidas de balón, unha boa defensa e unha parada do porteiro fan que o marcador acabe ese 10-7 que temos neste sin 3. Empezan os cambios tamén na bancada do Culleredo, un novo extremo dereito, posto difícil, de novo o xogador 24 Josemi, que parece que encontrou a vía de agua o Culleredo na defensa da Abegondo. O seu protagonismo nos últimos 5 minutos creceu considerablemente, facendo moito daño ao conxunto abegondés. Boa defensa de novo, Leo, Tomás, e gol
de Tomás. Ben, nos encontramos, como decíamos, por mor das medidas COVID. Aquí decidiron no minuto 12. As miñas informacións eran que se tiñan que facer no minuto 13. Momento para refrescarse. Se me permiten vostedes, eu, que tamén estou retransmitindo con a perceptiva mascarilla, tamén vou a reposar a gorxa durante 10 segundos para mollar un pouco, como se di, a palleta. Ben, como sabedes, como saben os nosos invitados na retransmisión de hoxe, é unha breve pausa onde non se poden dar ningún tipo de indicacións, onde simplemente para ese minutiño de descanso por mor das mascarillas, refrescámonos un pouco e de novo, como está a acontecer, comeza de novo o partido. Como resumo, podemos decir que nestos primeiros minutos ha sido unha constante onde as imprecisións por parte do ataque posicional do Culleredo motivou moitos contraataques de primeira oleada. Primeira oleada significa que un xogador vai solo contra o porteiro, situación idónea para meter gol, e quizás eso marca a diferencia ao longo de estes minutos de encontro. De novo o balón en xogo, de novo o Culleredo, cambio no posto de central, está o número 27 agora Jorge, pasando o balón, de novo o número 72, volve o colexiado a decretar unha infracción, golpe franco para Abegondo e pérdida de balón por parte de Antón. Xoga Abegondo, elaborando o xogo, lateral esquerdo, pase a Leo, Leo a Talo. Golpe franco para o Abegondo. O balón en poder do pivote, se saca a infracción. Central do Abegondo, pase de novo a Tomás, que se desmarcou maravillosamente na liña de 6 metros e acaba o seu terceiro gol. Máxima diferencia no que vai de encontro para o balonmán Abegondo de 4 goles cando se produce un lanzamento do lateral dereito do Abegondo, do Culleredo, e iso fai que a renta se vaya a 4 goles, 12-8 neste intres no marcador de San Marcos. Presiona un pouco máis agora o Culleredo, vaise máis encima, o cual provoca unha recuperación de balón por parte de Culleredo, que a Talo se encarga de deshacer, e como está pasando en los últimos minutos, con un pase, con una asistencia maravillosa a Tomás, se produce otro gol del balomán Abegondo F40. Se inicia de nuevo el ataque. Tenemos a Nicolás Díez en el lateral derecho, ese jugador que también tiene muy buena talla, que coordinativamente le queda mucho todavía que trabajar, pero que con ese cuerpo apunta maneras. Saque de banda para el conjunto de Construcciones Pereiro. Sigue esa defensa bastante cerrada de Abegondo, sin lugar a dudas, con gran importancia en el resultado. Y de nuevo parece que tenemos el día de los pivotes. En un lado Tomás, en otro lado Josemi, son los protagonistas del encuentro, sin lugar a dudas. Dos jugadores grandes, dos jugadores con la categoría en la que nos encontramos, pues con mucha fuerza y mucha potencia, y que apreciamos en ellos los fundamentos importantes a la hora de saberse desmarcar
por la línea de 6 metros. Gol de Franco, posesión todavía para el Balonmán F40, Abegondo, saque de Tomás sobre el central Atalo, Atalo al lateral derecho Leo, buena defensa del conjunto de Culleredo, ataque, de nuevo pasa Tomás y pérdida, una lucha por el balón y finalmente balón para Balonmano Culleredo Constru Pereiro. Seguimos con ese 13-9 en el marcador. Inicia el ataque de nuevo, es el 72. Cuando decimos que Antón tiene muchas posibilidades, ha tomado la decisión desde muy lejos, con un lanzamiento impropio de esta categoría, de esta juventud, con decisión y haciendo un lanzamiento a la escuadra de la portería de Abegondo maravilloso. Jugada colectiva importante del Balonmán F40, dándole continuidad, fijando y soltando el balón. Es el ABC de cuando empiezan las defensas zonales y consiguen dejar al extremo derecho completamente solo, el cual finaliza de forma excepcional. Bien, nos encontramos de nuevo en fase de ataque posicional por Culleredo. Inician el ataque, lateral derecho central, de nuevo Adrián, busca al pivote, no lo encuentra, recuperación del jugador 27 y ese pie, esa intención precisamente se señala siempre en balonmano, no existe la puntualidad o no, y contraataque llevado en segunda oleada por parte de Abegondo, donde el último pase de Leo a Tomás fue incorrecto, perdiendo posición de nuevo, aprieta el jugador Antón, acabando sin Almiñas contra non son mal, pues el seu cuarto gol. Resposta inmediata, nos sorprende hasta o comentador, hasta este que está coas mans facendo as súas anotacións, resposta inmediata de Leo no cuadro de Abegondo para volver a poner os 4 goles. Isto é demasiado rápido. Parada do porteiro ante o lanzamento de Nicolás. Non estaba moi elaborada a xogada, foi un lanzamento moi doado para o porteiro e de novo posesión do cadro abegondés, que me parece que lle dá un pouco de pausa. Inicia un ataque, finta de Atalo, dando un pase do seu brazo non dominante ao xogador 34, Brais Candal Vestilleiro, que acada o seu terceiro gol. Volvemos aos 5 goles de diferencia e de novo Antón con unha superioridade insultante, 2 pasiños, 3 pasiños, se eleva cunha trayectoria hacia o centro e golazo pola escadra de Abegondo. Estamos iniciando de novo ataque posicional, pasiva de Atalo con o pivote, cambio de pivote, entrou o xogador número 30, Dani Gómez, e leva con ese pasiva a Atalo a conseguir o seu segundo gol. Recuperación do número 39, Leo Rodríguez Torreiro, ante esa posible conexión de Antón co pivote. Temos un cambio en ambas escuadras no posto de pivote, aqueles que se estaban salindo acaban de deixar o seu posto no cadro de Culleredo número 2, Teo, e un troco de posicións no cambio de Abegondo poñéndose Leo de pivote. Golazo precisamente deste xogador, a escadra esquerda axustado, un lanzamento de suspensión moi fermoso, recordándonos un pouco a este xogador 72 do Culleredo. Defensa do Abegondo, pase en primeira oleada e de novo Leo, funciona o contraataque claramente no Abegondo
é a principal arma, pero non hai contraataque se non hai unha boa defensa. Aquí estarán as interpretacións dos adestradores, si é máis por mor de un ataque precipitado no Culleredo ou ben son acertos da defensa do Abegondo. Vemos de novo o 72, esta vez o lanzamento en salto tras superar a defensa de Abegondo, xa solo contra o porteiro, lameu o Pau e pon de novo o balón en más de Abegondo, se produce unha superioridade, lanzamento e gol de Abegondo. O cambio no posto de pivote con Dani Gómez Pedreira, produce de novo un gol maravilloso. Ataque de Culleredo, moi boa continuación, deixando ese lanzamento franco para o extremo dereito, para o xogador número 8, Noé, que non consigue un resultado positivo estrellándose no pau da portería dos de Abegondo. Sale a pista o número 33, Diego Carracedo, outro xogador que tamén leva moitos anos no traballo de escola. Eu diría que hai uns dobles, pero o colexiado non advirtiu, e de novo contactan co posto de pivote, acadando Dani o seu segundo gol. Se producen cambios de novo en Culleredo a falta de 2 minutos para o remate desta primeira parte. Conexión de novo co número 2 con Teo, e Teo acada o seu primeiro gol. Gran pase do número 17 non temos aquí na relación, ou hai un cambio porque non temos ningún 17. Perdóneme o xogador número 17, pero é o 27, perdón. O 27 o Diago Allegue. Gran pase deste xogador, mentras tanto Abegondo acadaba o gol número 22. Gran defensa e lanzamento de Nico, que se vai un pouco por encima da portería de Abegondo. Vamos a entrar no último minuto, e a diferencia nestes últimos 5 minutos foise aos 9 goles para Abegondo. Vemos aí de novo o número 27, vaise de todos ao pau. Recuperan pasos despois desa recuperación. Pechou moi ben Culleredo as liñas de pase, e levando ao xogador de Abegondo a ese erro. 35 segundos para finalizar este primeiro tempo. Circulación do balón, número 27, vaise de todos, e Iago Allegue consigue o seu primeiro gol. Fixera 2 grandes pases e agora tocoulle a el materializar ese gol. 13 segundos, circulación do balón, 9 segundos, pase a Carracedo, pivote, e golpe franco. Parece que vai rematar este primeiro tempo con un lanzamento de golpe franco por parte de Iago Carracedo, un xogador dos máis altos que ten este conxunto de Abegondo F40. Veremos o resultado. Eso máis que un lanzamento, pareceu máis un pase, o cal por fair play, me imagino que non intentar non producir ningún tipo de daño na defensa, pois renunciou ao lanzamento. Ben, chegamos ao final do primeiro tempo neste encontro. Abegondo F40, Balonmano Culleredo Construcciones Pereiro. O resultado é 22-14 para o equipo locatario. Un encontro donde claramente as defensas
non estuveron a unha gran altura. Quizás un pouco mellor a defensa de Abegondo, o que le llevou a meter moitos goles en contraataques rápidos. Que eu quero pensar que estamos a principios de tempada e seguramente moitos de esos acertos defensivos foron por mala selección de pase ou malas recepcións ou incluso un ritmo exagerado ao principio dos ataques posicionales por parte de Culleredo. Sin máis, facemos un descanso na nosa retransmisión á espera de que comece o segundo tempo.
Ben, aquí estamos de novo. Segunda parte a piques de comenzar. Lembramos para os que se incorporen a retransmisión que nestes intres o equipo locatario Abegondo F40 ten 22 goles no seu casilleiro, mentras que o Balomán Culleredo Constru Pereiro acadou 14 goles nunha primeira parte de moitos altibaixos, donde o ritmo do xogo a veces foi frenético, outras veces un pouco alocado, e que levou a mellor parte dese xogo a supo meter na súa buchaca o conxunto locatario, con moitas recuperacións de balóns e correndo o contraataque, sempre acadando éxito, acadando goles moi doados para os xogadores de Abegondo. Vai poñer en xogo nesta segunda parte o equipo de Culleredo, Construccións Pereiros, por parte dese maravilloso xogador como é o número 24, o seu pivote. Xogando en xogo posicional, de novo se produce un erro, un xogador que pisa a área de portería, perdendo a posesión do móvil e o balón para o equipo de Abegondo. Bota o xogador número 27, Adrián, pase con Iago Blanco, xogo un pouco trabado, o balón non circula rápido, de novo aumenta a velocidade, de novo buscan a Tomás e de novo gol de Tomás de la Fuente Ojea, para que non se nos enfade nin o pai nin a nai. Ben, balón en poder de Culleredo. Intentan de nova conexión entre o xogador número 72, Antón, que recupera o balón co seu pivote. Un pase demasiado claro, demasiado fácil para a defensa da Abegondo. A recuperación foi moi boa. De novo o xogo posicional de Culleredo, mala recepción por parte de Antón, un pouco parados, falto de ritmo, a ver si collen. De novo se levanta Antón con ese brazo poderoso que ten e acada o gol número 15. Nos acompaña nesta segunda parte para facer máis fácil a labor deste comentarista unha adestradora das escolas de Abegondo, Lidia. Gracias por botarnos unha man nesta laboura nova e que pode ser impredecible na súa calidade. Gracias a ti, Juan. Xoga o balón o número 72, paso de extremo. Como ves ti este partido de momento? Ten posibilidades o Balomán Culleredo de acercarse no marcador? Ten moitas posibilidades, activo na defensa, ten moitos xogadores grandes, pode aproveitarse diso, e no xogo rápido pode sacar moitas cousas positivas. Ben, aí temos no lanzamento xogador 32, Iago Blanco, que non atopa portería. Creemos que tocou o porteiro Rubén. E de novo xogo rápido por parte de Culleredo, pase e esa recepción, menos mal, non perden a posesión. De novo o xogador Antón, pases e comete pasos o xogador número 2, Teo López. Nos decías, Lidia, que ves posibilidades de que remonte o Balomán Culleredo? Sí, moitas posibilidades. Xa che digo, xogadores grandes, poden aproveitarse diso dende a primeira línea, e tamén os erros que está cometendo o Balomán Abegondo. 2 pasos xa dende o inicio do segundo tempo. Outro erro, estamos nunha cascada, nunha fervenza, non? De erros por un e outro lado. A ver si co paso dos minutos vanse axustando un pouco os dous conxuntos para que volvan a facer un xogo vistoso como fixeron en algúns intres da primeira parte. Outro erro de pase. Levamos xa 2 ou 3 por cada parte. Moitas imprecisións. De novo Antón inicia esa trayectoria que lle gusta andar desde o centro. E de novo conexión co número 24, Josemi,
que acada o seu gol número 5. Balón por parte de Abegondo. Abegondo ten estos intres ao equipo que saleu de cara sentado e algo me di que non vai tardar moito de algúns xogadores en volver á cancha. Dobles. O señor colegiado Pablo Barreiro señala uns dobles. Imprecisión tras imprecisión por ambos os conxuntos. Iago conecta co extremo, pérdida de novo de balón, un balón que se perde, o número 30 consigue facerse con el, Dani Gómez, e de novo Tomás saca golpe franco. Iago e lanzamento picado justamente a perna de apoio do porteiro e consigue o gol número 25 para Abegondo. Xogo posicional por parte de Culleredo, central, lateral, Antón para Mateo, Mateo para o 27 que é Iago e o número 2 lanza parada do porteiro de Abegondo, Hugo Pérez Otero, pega no pau e consiguen a recuperación do móvil. Nótase, Lidia, como Abegondo ten a Leo, a Talo, que son os xogadores bandeira deste conxunto sentados, verdad? Nótase, pero está facendo cambios o míster, eu creo que está pensando niso. Outro balón perdido, outra mala recepción, o balón vaise cara ao pé e se produce a pérdida de balón. De novo ataque de Culleredo, Constru Pereiro, extremo que fixa para Antón, o pase non é nada bon, pero se consigue a superioridade para que se produzca o lanzamento de Nicolás e outra vez acada o pau. Cortan o contraataque, boa defensa do contraataque por parte do Culleredo con ese corte de balón e non tardou moito, aí está xa Leo no campo, tentan recuperar a calidade do xogo, unha vez máis Adrián vaise, superioridade e lanzamento que vaise por moi pouco, pero bueno, a partir de unha fixación de dous xogadores por parte de Leo apareceu a continuidade no xogo de Abegondo. Defensa, con esa defensa máis pechada, casi podemos decir que é un 3-3 ben pechadiño, pérdida de novo de balón, recuperación, non hai contraataque, aí temos o lateral esquerdo que contacta co extremo, central, Adrián, pase de novo a Tomás. Cando algo se repite moitas veces, a defensa non é tonta e os axustes sobre o pivote que se saleu na primeira parte do Abegondo están dando os seus frutos. E o mesmo acontece na outra área. Xogador marcado e os xogadores se empeñan en pasarlle os aos pivote. Parece que desaparecer a arma nos dous conxuntos que máis efectividade demostraba e unha vez máis se levanta o xogador Antón e o balón nesta ocasión Abegondo tuvo sorte porque o lanzamento foi completamente libre, levantouse sin ningún problema, pero foi fora. Ataca Abegondo, pase de Leo sobre o extremo que circulou, golpe franco, vai sacar Tomás. Leo amaga unha finta de lanzamento e gran parada de Rubén ante un lanzamento tras unha finta punto débil por parte de Leo. Ataca Culleredo e corte do xogador Adrián de novo e lanzamento en bote tras un contraataque en primeira oleada fruto de a gran acción defensiva por parte do propio Adrián.
Ataca Culleredo. Y lanzamento, en este caso de Antón Pérez, que había trucado o seu posto co extremo e aproveitou a súa ventaxa física para facer un gol fácil. Ataca Abegondo de novo. 26-18, minuto 15, 33 segundos perdón, da segunda parte. De novo conexión de Adrián, maravillosa, fixando dous xogadores propia de edades máis avanzadas e deixando a Tomás completamente solo para acadar o que, se non nos fallan as nosas contas, é o seu sexto gol. Gran progresión deste xogador Tomás nas escolas de Abegondo. Eu facía tempo que non o veía xogar e estou sorprendido agradablemente. Mentras tanto, Antón volvía a recibir un balón no extremo nesa nova posición, pero neste caso cometía a incorrección de pisar a línea, invalidando o lanzamento e o posterior gol. Ataca Abegondo, de novo xa temos na pista a Talo, número 37, xogador importante, que, como podemos ver, rápido, fintas imprevisibles para un lado e para o outro, e acada a máxima renta no marcador, que é o 28-18 nestes intres, cando estamos a punto casi de chegar a ese descanso para refrescarse. Circulación de balón y esa posición que es un maná, que es éxito seguro, a menos que él cometa la incorrección por parte. Contraataque rápido de Abegondo. Estábamos a falar de Antón nesa nova posición de extremo, que acada un gol 19 de Culleredo, e saque rápido por parte de Tomás e Leo de Abegondo, e acadan o gol número 29. Isto leva, sin lugar a dúbidas, non lle gusta o que ve Miguel Barreira, e pide o tempo morto para axustar e dar novas consignas aos seus xogadores. Lidia, que farías ti se estuveras no caso de Culleredo? A brecha é moi grande, 29-19, eu creo que tendría que acontecer casi un milagre para que Abegondo, ou unha crisis tremenda para que Abegondo perdera este partido, non? Está correcto? Sí, é correcto. Abegondo acaba de facer os cambios necesarios, notase agora máis facilidade para facer o gol. Tamén Culleredo está encontrando aquí o espazo no extremo, aproveitando de algúns erros que está tendo o propio porteiro de Abegondo. E nada, eu creo que hai que traballar ata o final e todo pode ocurrir. Ben, aproveitamos a ocasión tamén nosotros para refrescarnos e encarar o treito final xa do encontro. Un encontro donde dá para observar que na zona norte de Galicia, pois as canteiras están a traballar dentro das limitacións da pandemia, donde a actividade siga a desenrolarse coas medidas de seguridade oportunas, e que esta fai unha vez máis dar a razón a que les apostaron porque as competicións se puderan seguir levando a cabo con as proteccións, con estas mascarillas especiais en tempos de COVID, e sempre será mellor eso que ter aos nenos metidos na casa, enganchados, como sabemos todos os pais, a PlayStation e diferentes artiluxios tecnolóxicos, que seguramente ao cabo do tempo non sexa bon nin para a súa forma física nin tampouco para os aspectos mentales na súa formación. Por tanto, parabéns á iniciativa, e isto nos leva xa a estar de novo en xogo. Estamos no treito final, mala recepción por parte do pivote, pero un balón que non estaba en contacto co chan. Resposta adecuada por parte de Josemi, que suma un novo gol a súa conta, poñendo 29-20.
xa ten toda a artillería Abegondo na pista, non quere sorpresas, me dá a impresión, sin saber a todas luces, e despois de ver que xa se produxo a rotación de todos os xogadores do Abegondo, lanzamento en suspensión por parte de Leo, xogador con moitos recursos, xogador que apunta maneiras, que domina no aspecto individual moitas armas neste deporte, que seguramente teña un gran futuro nel. Salida a Talo, robar balón, e de novo Antón, esta vez o porteiro xa o estaba esperando nese ángulo largo arriba, e o porteiro Hugo Pérez realizou unha gran parada ante o lanzamiento de Antón. Atalo co balón, xa estaba prácticamente dentro, decidiu facer un pase que non era prescindible. Segunda parada, señores, isto é noticia, segunda parada importantísima no pabellón de San Marcos por Hugo Pérez. E con estas dúas paradas impresionantes, unha lanzamento de Antón, outra lanzamento de Josemi, dice, aquí estou eu, estou na portería para evitar que nos metan goles, e se chegamos así a ese descanso marcado polas normas COVID, que, como xa dixemos antes, un minuto para refrescarse, e donde os xogadores en teoría teñen que intentar non acercarse moito e, por suposto, non poden ir a recibir instruccións técnicas. Vemos que no lado de Culleredo eso teñen moi claro. Bueno, no lado de Abegondo, ahora mismo o propio colexiado estaba chamando a atención que hai que manter as distancias, que non se poden dar informacións técnicas de ningún tipo, e en breve comenzará ao último tramo de este partido da categoría infantil, si as nosas anotacións son correctas, do grupo sexto nesta primeira fase, o cal xa fai que casi levemos un mes de competición, non, Lidia? Canto tempo levamos xa? Un mes de competición, pero moitos partidos aplazados. Este é o noso primeiro partido, así que aproveitar o tempo e a vitoria, sobre todo. Ben, ese era un dato que eu non tiña. É o primeiro partido de equipo de Abegondo. Moi ben, o xogo reanúdase, esa defensa cerrada, tupida, e un balón que se perde, non estaba mal xogado, pero un balón que se perde por ese último pase un pouco defectuoso realizado por Antón. Ben, elaborando o xogo o balomán Abegondo, Atalo co balón, amaga pase, de novo balón para Adrián que se vai, pase estupendo, continuidade, fixando, chamo a atención de dous xogadores, solto o balón a un compañeiro que queda solo, neste caso Gabriel Ventura Santino, acadou un gol maravilloso, un xogador zurdo, dos poucos que temos hoxe no campo, e agora estamos coa defensa, xogo atacando o Culleredo, tres pasos maravillosos do xogador 88, Mateo, para poñer o gol número 21 no casilleiro do balomán Culleredo Constru Pereiro. Iniciando o ataque con tranquilidade, levando o tempo de xogo por parte do Abegondo, e unha vez máis fixación de Leo, trayectoria en sentido contrario de Tomás, como mandan os cánones, e quedando completamente solo, sin marcarse, pase e finalización no que debe de ser o sétimo gol de Tomás de la Fuente Ojea. Ben, ataca o Culleredo, superioridade, xogador 59, que xusto cando vai armar o brazo nese bote que tantas veces os adestradores nos queixamos que é innecesario,
Pois nese bote, cando xa a distancia e a posición está ganada, se produce esa mala recepción, esa pérdida, con un contraataque automático, como foi todo o encontro do Balomán Abegondo F40, conseguindo o número 32. En primeira exclusión do encontro, xa tardaba. Gol maravilloso tamén de Josemi, se revolveu moi ben, quitouse a Tomás, unha lucha claramente bastante igualada, pero neste caso Josemi levou a mellor parte, acadou un gol e unha exclusión de 2 minutos para o equipo de Abegondo. A ver como responden hasta esta sección, é un momento propicio para Culleredo para arrebatar balós. Primeira interceptación, primeira recuperación, un menos Abegondo na defensa e de novo aí vai Josemi acadando un novo gol. Xa perdimos a conta, creemos que o sétimo, de 7 por Tomás, 7 por Josemi, a ver quen desfai ese empate tamén no posto de pivote, aínda que as miñas percepcións son que dos xogadores que teñen futuro, dos xogadores que dominan os aspectos básicos do xogo no posto de pivote, quizás o mellor Tomás en los desmarques e Josemi un poquito mellor no un contra un, aínda que dous que se nota o traballo dos seus adestradores. Nova recuperación, esta situación de inferioridade numérica por parte do equipo de Abegondo, tiña que levar a aumentar a presión por parte de Culleredo, cousa que así se fixo, dúas recuperacións, aínda que pérdida de balón na transición, na utilizar o bote, cometeron dobles o equipo de Culleredo. Atalo contra o mundo, cando un vai solo contra o mundo poucas veces consigue acadar algo positivo, en este caso golpe franco para que pase o tempo. Seguramente se a intención táctica de Atalo era que pasara tempo, o objetivo está conseguido. E lanzamento de Leo tamén con 2 ou 3 defensores en riba, como lle di ahora seu o adestrador, como se ve na imaxe, lle di que ten 3 en riba, que solte o balón, que alguén estará solo. Ben, seguimos con defensa en inferioridade, ataca o equipo de Culleredo, Antón, pase ao extremo, lanza e vaise por moi pouco. Primeiro lanzamento do xogador 59, Mateo, pero gustoume, hai estilo, hai futuro. Ganou ben a posición, esta vez non dubidou como antes. Ese estilo quere decir que ten tamén un gran futuro por dentro. Pase de Atalo, maravilloso, entre dous xogadores, directamente ao xogador número 30 de Abegondo, Dani Gómez Pedreira, e acada de novo esa máxima diferencia de 10 goles para Balomano F40. Facía tempo que non víamos ao xogador número 2, Teo, que consigue o seu segundo gol. Lidia, dinos algo, que te parece? Que resumen casi podemos ir facendo xa deste primeiro partido que se celebra aquí en San Marcos e que por primeira vez a Federación Galega de Balomán retransmite en streaming. Que podemos decir? Que resumen nos fais del? Creo que dende o primeiro momento a superioridade do equipo de Abegondo foi clara. Neste fai uns momentos vimos que tiña superioridade os de Culleredo. Hubo 2 ocasións de poder facer gol e ningunha con éxito. Agora sí que eu creo que ou moito cambian as cousas ou quedará así a cousa. Ben, mentras Lidia nos facía esa intervención, acadou o xogador extremo esquerdo de Abegondo, este mesmo que ten o balón, que parece que xa se quitou todos os temores que tiña, xa que conseguiu 2 goles continuados. Agora mesmo non tuvo esa sorte porque pisou a liña, pero como decíamos,
Ataca Abegondo unha vez máis. Poste, balón. Bueno, nos digo leseado que está seguramente mellor colocado con nós, que tocou un defensor ou porteiro, porque o balón saliu por a liña de banda e balón de novo para Abegondo. Atalo, ataca Atalo, recibe Leo, golpe franco. Estamos a menos de 5 minutos para o remate do encontro, diferencia de 8 goles para Abegondo, finta, punto forte de Leo, que ten un plus físico de superioridade clara tamén, e acada o gol de novo para Abegondo, 34-25. Vemos que as gradas, que non falamos delas, pois cumplindo as normas COVID, separados. Acudiron previa lista, pais e nais tanto de Culleredo como de Abegondo, comportamento exquisito, disfrutando do xogo do balonmán. Cando se produce un novo lanzamento, o pao por parte do equipo de Culleredo Constru Pereiro. 3 minutos 44 segundos para o remate deste encontro. Encontro que xa está virado, encontro que o equipo de Abegondo, a base de recuperacións de balós e correr, darlle velocidade ao xogo, creo que supo inclinar na balanza ao seu favor. De novo, fixación moi boa do 59, golpe franco. Aquí ten que sacar donde se comete. Balón para o lateral esquerdo. Balón de novo para Antón. Pase. Balón quere chegar ao pivote. Leo corta o balón. Corre toda a pista. Unha frivolité propia de un partido que seguramente eles mesmos saben que xa está ganado, e cando fai todo difícil intenta facelle un lanzamento parabólico, unha vaselina ao porteiro, cando o porteiro non se había movido do sitio. Erro, de novo erro, o balón golpea o pé de un xogador de Culleredo. Atalo, pasa a Iago, Iago saca el golpe franco, Atalo doble pase co pivote, Leo, finta, golpe franco. Leo está monopolizando un pouco o xogo, se perde esa mobilidade tan característica que tivo todo o encontro do balón. Levamos máis golpes francos neste ataque que en todo o encontro, creo. Eso quere decir que o que estaba a facer moi ben Abegondo, pois seguramente nos últimos ataques os xogadores xa se relaxaron e ese xogo en conxunto empeza a ser máis individual. Intentan, como din nos maiores, mellorar o seu número de goles, non? Pase a Atalo, e Atalo aproveitando un espacio enorme debido a que o Culleredo está cun xogador menos, a cada o número 36. Máxima diferencia para Abegondo, 11 goles, facendo cambios Miguel para encarar xa o último minuto do encontro. Ben, pasando o balón, intentando que pase o tempo, están un menos. Finta maravillosa do xogador número 27. Facía tempo que non aparecía nos xogos Iago Allegue. Que utilización do ciclo de pasos, primeiro para engañar, utilizando o bote para a salida. Maravilloso este xogador. Últimos 30 segundos de partido. Bien, fijación, pase. Ahora sí que nos recordaron el juego que habían lucido casi todo el partido. Bueno, Lidia, últimos 20 segundos, seguramente último ataque de Culleredo.
¿Y ahora qué? ¿Qué os queda aquí en la Escuela de Abegondo? ¿Qué objetivos tenéis para las próximas semanas? ¿Cómo lleváis esta situación de COVID? ¿Cómo se influyen con los elementos? Bueno, agora mesmo con esta situación, máis que nunca hai que ir día a día, vendo o que pasa no minuto e nos segundos. Eu creo que o partido foi positivo para o noso equipo, hai moitas cousas que mellorar, está clarísimo, sempre. Como equipo de Abegondo, non só do infantil, pois seguir mellorando, traballar eses aspectos que máis individuales, así co protocolo e co todo que comezamos ao principio da temporada, máis preparación física dos xogadores, que eu creo que hoxe foron positivos para o equipo. E tamén a nivel colectivo hai cousas que mellorar, pero notouse a circulación rápida de balón, aspectos máis técnico-tácticos que fixeron que entrara o balón na portería e esa superioridade do principio do encontro. Ben, remate do partido, Abegondo F40 cadou 38 goles, Polo Balonmán Culleredo Constru Pereiro 26 goles. Non se esquezan que en breve tendremos outro maravilloso partido entre o equipo locatario aquí en San Marcos de Abegondo e o AR Coruña, da cidade da Coruña, nun partido dos que son punteiros. Aquí, según foi o resultado do sorteo, será un partido que junto cos que se celebren co Osiria marcarán o desenrolo desa categoría cadete nese grupo aquí na zona norte. Por tanto, si les emplazamos a retransmisión que comenzará en uns minutos do encontro cadete Abegondo o AR Ciudad Coruña. Hasta entonces, moitas gracias pola súa atención e unha aperta, e como non pode ser de outra maneira, cuídense.